Facemos un chamamento ao conxunto dos traballadores e traballadoras de organizacións sindicais e de sociedade para conformar unha fronte común en defensa do sector e dos nosos dereitos laborais e sociais, na defensa do emprego polo futuro do sector. A movilización de hoxe obedece aos recortes que pretende a principal PSA Cetrión elevalo ao resto do sector, co cal as auxiliares que en este momento pois sí que teñen carga de traballo, teñen un personal cualificado e, polo tanto, teñen capacidade para producir con unha calidade excepcional, o que non entendemos é que Citroën lle vai a exixir, como lle exixeu ao seu personal, un rebaixa nas condicións salariais, nas condicións económicas e tamén nas condicións de saúde laboral. Non? Polo tanto, nos o que llevamos a exixir é que nos creemos un sector da automoción na comarca de Vigo con digno, donde realmente podamos competir en igualdad de condicións cos países adelantados e non como nos pretenden levar a outros países ou outras zonas do mundo tercermundistas rebaixando nosos salarios. En automoción se nos vai dar un caso bastante grave, que vai a ser as cargas de traballo. En este momento Citroën xa está dando un xiro máis no aire, moito máis grave, xa nos chantajea, donde nos temos que decir cales son as rebaixas que nos facemos para ter traballo. Con lo cual xa entramos en outra dinámica, non? Entón, con este motivo xa vai facer que as auxiliares perdamos totalmente calquer tipo de iniciativa. A parte, nos chantajea coa carga de producción tanto de Marruecos como de Portugal. Estos son os motivos. Entón, agora, aparte do que está pasando dentro da factoría principal, o problema vamos a ter dentro de poucos con as auxiliares. Aí vai estar o foco de conflictividade. Está claro que é preocupante e supoño que a xente de empresa irá a reducir os salarios. É un pouco pois a punta de lanza de Citroën e pas proveedoras. Xa vimos con este último convenio, con unha negociación e unha reducción de plantilla durante estes últimos 4 anos. E que un tema importantísimo é que, ademais destes acordos que hai, pois, a empresa sempre ven co mesmo conto, non? Que se somos máis caros que outros países, como pode ser o veciño Portugal, e é certo que nos temos, bueno, nosa empresa ten 3 empresas en Portugal e que xa nos deslocalizaron un producto que fabricábamos, que era os volantes. A nós, como planta xusto a tempo, pois nos afecta moitísimo máis, non? Ten en conta, como dicía antes, o tempo do sincrono, que é importantísimo. Se antes estaba 3 días vista, ahora está 7. En calquer momento poden fletar un barco dende Marrocos e poñer pezas en PSA, Peugeot, Citroën, ou dende Portugal, ou dende calquer país do leste. No 2013, que recibimos o balance económico, Faurecia tuvo unha subvención do EIGAPE de alrededor de 750.000 euros. Que non se reflexen agora mesmo na fábrica, non? Tanto, non, sinda que asinemos ahora o convenio, que para nós foi un éxito rotundo, pois clarísimamente sabemos que isto agora, PSA vai a vir con, se queremos K9, pois hai que pasar polo filtro tal como pasou PSA. Entón, xe, o director de Treves xa nos comunicou que temos que empezar a negociar o ERE do ano que ven, e o presupuesto está en 117.000 coches. Eso vai a ser unha burrada de ERE para os auxiliares, é o que se aveciña, entón, polo tanto, sí que clarísimamente vai afectar. A resposta ten que ser unha resposta conxunta e unha resposta de sector, indudablemente. Non pode ser unha resposta focalizada aquí en PSA e nun momento concreto, nun espazo temporal concreto, non. Ten que ser unha resposta conxunta que se perpetúe no tempo esta resposta, esta garda, esta vixianza que hai que facela constantemente para que esta xente non abuse de nós, non? Porque o que pretenden é abusar, ni máis ni menos. O que queren é aumentar os seus beneficios a costa de baixarnos os nosos salarios e empobrecer as nosas condicións laborais. É algo que non se pode tolerar. Evidentemente, menos salarios dos traballadores do sector de automoción son menos cartos que van a revertir na cidade, nos negocios da cidade, etcétera, etcétera. Entón, vamos a entrar nunha mala espiral de empobrecemento e da crise non vamos a sair, vai a afondar. O que ten que facer a CIGA dentro das empresas, cada sección sindical, facer ese traballo de ir explicando cal é o sindicato que realmente defende os traballadores, cal é a opción que temos para atacar estas medidas que acaban de ser de Citroën e que van a vir de forma multiplicada por 2 ás demais das empresas. Entendo que a partir de aí, a partir dese traballo individual dentro de cada empresa, pois temos que facer un traballo colectivo para, como sector, pois traballar
todos a una, claro. Intentamos hacer que estas manifestaciones fueran o máis unitarios posible. Nos entendíamos que desde a Coordinadora de Automoción e desde a propia Federación da Comarca de Vigo da Ciga Industria, que aquí tiñamos que dar unha resposta común, xa non valía quedarnos cada cual en noso recuncho. Nos tiñamos que ser capaces de artellar un proxecto que fuera capaz de ser trasladado á sociedade. E en eso seguimos traballando, nos seguiremos traballando en manes unitarias con todo o mundo e con o resto da sociedade de Vigo, daros conta que a automoción é un pilar fundamental. Si isto fracasa e o xuntamos ao que está pasando no naval, a situación da comarca vai ser gravísima. Nos desde a CIGA ou desde a Federación o que estamos vendo é que isto non pode quedarse aquí. Nos entendemos que isto é unha amenaza e, polo tanto, tamén unha coacción ante as empresas auxiliares do sector e, polo tanto, o que pretendemos é que isto ten continuidade e iremos centro de traballo, como fixamos agora na actualidade, repartindo a información para que todo o mundo poida sair á rúa dicindo que basta xa de imposición, basta de chantaxes e, polo tanto, non estamos en este momento en condicións de que os traballadores do sector da automoción perdan máis condicións das que realmente levan perdidas todo o momento coas reformas laborales e, polo tanto, contra iso vamos a seguir pelexando, tanto contra as empresas como a propio clúster de automoción.